Ola! Boa tarde a todos e a todas. Chámome Natalia e traballo na Biblioteca do Ágora. Hoxe imos compartir unha escolma de recursos de tradición oral para entender a orixe da literatura infantil e xuvenil actual. Estades preparados? Unha, dola, tela, catola. É innegable o peso que o folclore popular ten nas diversas manifestacións nas que se presenta a literatura infantil. De feito, son moitas as persoas expertas en materia que o defenden como fonte inicial para descubrir o significado e a función da literatura para nenas e nenos. É por iso que dende idades temperás debemos deixar constancia da tradición vivida por nós mesmos, para servirnos de enlace coas novas xeracións e que deste modo non se perda definitivamente a riqueza do popular. Arrolos ou cantos de berce, os xogos mímicos, onde as mans se converten en contadoras de historias, os cancioneiros populares como paso previo a maior parte dos xogos, os contos de fórmula, os xogos rítmicos e as adiviñas son algúns exemplos dos que podedes facer uso para potenciar a transmisión do folclore popular en lingua galega. Todos estes recursos os podedes atopar na páxina web de Orella Pendella. Orellapendella.gal é unha páxina aberta e participativa que quere difundir a literatura popular infantil de Galicia para que siga sendo unha ferramenta educativa e de lecer de cara aos galegos e galegas do século XXI. Dende as bibliotecas municipais da Coruña, desconfinamos a orellapendella.gal e a todos e todas vós para que poidades desfrutar dos recursos que amosa. Feliz día das nosas letras!